Pola noite chega cansado e famento, ela xa o espera entre as mantas, e ao velo entra dille quedo: por Dios, non barulles moito, que me estou mesmo morrendo. Pois que tes, minha mulleriña? Que hei de ter? Deite eses nenos, que esta madre roe en min, cal roe un can no podero. E ao cabo ha de dar comigo nos terros do cemiterio. Pois, miña Pepa, toma un trago de resolio que aquí teño e durme, miña mulleriña, mentres os neniños deito. De vago se enchen os ollos de xa o ver tales feitos, mas non temas, que entre mil non hai máis que un anxo entre os demos, non hai máis que un atormentado entre mil que dan tormentos. Vamos co segundo poema. Dicín soia a miña tea, sembrei soia o meu nagar. Soia vou por leña ao monte, soia veixo desnolar. Nin na fonte, nin no prado, así morra coa carraxe. El non ha de vir me erguer, el xa non me pousará. Que tristeza, o vento zoa, canto grilo o seu compás. Fervo pote, mais no caldo, soiña te hei de cear. Cara lula, os teus arrulos gañas de morrer me dan. Cara grilo, que si cantas, sinto negra soidás. O meu homiño perdeuse, ninguén sabe onde vai. Anduriña que pasache, con elas ondas do mar. Anduriña, boa, boa, ven e dime onde estás. O poema é A xustiza pola man. Aqueles que ten fama de honrados na vida roubaronme tanta brancura que eu tiña, botaronme estrumes nas galas dun día, a roupa de cote puñeron mentiras, nin pedra deixaron en donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas curtiñas, o raso, cas lebres, dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos que tanto eu quería, morreron ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, muncharon a vida, fixeron un leito de toxos e silvas, e en tanto os raposos de sangre maldita tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvádeme, ó xueces, berrei, tolería, de min se mofaron, vendeume a xustiza. Bon Dios, axudaime, berrei inda. Tan alto que estaba, bon Dios non mo ira. Entonces cal loba, doente ou ferida, dun santo con rabia, pillei a fouciña. Rondei paseniño, nen a serva sentía, e a lúa escondíase, e a fera dormía, os seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma, e as más estendidas, dun golpe, dun soio, deixeinos sin vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E entonces cumpreuse a xustiza, eu, neles e as leixes nas mans que os ferida. Bueno, a continuación vou deixar con Mónica Castro, que é concelleira do BNG na Laracha, é traballadora no Consorcio de Servizos Sociais e traballadora na Galescola da Laracha. Ela vai nos poñer en situación un pouquiño de como están agora mesmo os servizos sociais que afectan a conciliación da vida laboral e familiar das mulleres na nosa comarca e de como esta mudou neste último ano desde o cambio do goberno da Xunta. Boas noites, benvidas e benvidos. Estes poemas que acabamos de escoitar seguen despertando en nós sentimentos e emocións tan fortes como cando foron escritos, pois a súa interpretación aínda está plenamente vixente nos nosos días. Temos que estar orgullosas e orgullosos de termos a Rosalía como unha figura universal que nos representa, e por riba é muller e é galega. Hoxe estamos aquí para celebrar o Día Internacional da Muller. Fai pouco, o 22 de febreiro, celebrábamos o Día Internacional pola Igualdade Salarial. É unha realidade que as mulleres optamos a traballos de inferior categoría ás nosas posibilidades. Tamén padecemos unha maior precariedade e unha maior temporalidade. Tamén, no desempeño dun mesmo posto de traballo, en iguales condicións estamos a percibir un salario
inferior ao dos homes. Poñemos un exemplo. Un salario dun home nun mesmo posto de traballo pode chegar a cobrar 5.000 euros máis ao ano con unha muller. O que non podemos consentir é que dende a administración se permitan estes abusos. Temos un exemplo moi claro no noso concello. As concelleiras con dedicación exclusiva están a cobrar un 40% menos que os concelleiros homes nas mesmas condicións. Eu pregúntome, que medidas concretas en prol da igualdade podemos agardar deste concello que nos gobernan se nin sequera son capaces de tratar con igualdade as súas compañeiras desempeñando o mesmo posto de traballo? O paso de BNG pola Xunta significou un aumento das políticas de igualdade en prol da conciliación da vida laboral e familiar, asumindo dentro da vicepresidencia os servicios de igualdade e benestar. Incrementaron as plazas de infantil de 0 a 3 anos coa posta en marcha de numerosas galescolas por todo o país. Na comarca temos as galescolas de Ponteceso, a galescola de Carballo e a galescola da Laracha. Tamén se puxeron en marcha numerosos centros de día e aquí poderíamos estar disfrutando dun se non fora pola mala xestión do Partido Popular e as súas políticas de confrontación co anterior goberno, posto que estes servicios eles non lles interesan e o que fixeron foi retrasar a entrada no consorcio en 2 anos. Tanto as galescolas como os centros de día servennos de medida ás mulleres e a todas as familias para conciliar a nosa vida laboral coa familiar, pois podemos deixar aos nosos maiores, aos nosos fillos e as nosas fillas ao cuidado de profesionais. É ben certo que cada vez son máis os homes que cuidades os vosos fillos e máis as vosas fillas e tamén participades e colaborades nas tarefas do fogar, pero a realidade é que ainda somos as mulleres as que seguimos levando o maior peso destas tarefas, o que nos implica unha maior carga laboral porque traballamos fora máis dentro do fogar. Despois, agora, estás a cumprir xa un ano da entrada do PP no goberno da Xunta e preguntámonos onde están as medidas que prometeu o señor Feijóo nos seus 45 primeiros días de mandato. Si, xa se estamos vendo a inexistencia dunha Consellería de Igualdade das súas políticas específicas, o despido de 61 traballadoras do servicio das oficinas de Igualdade e Benestar, a supresión de programas de canguraxe, a eliminación recente do Servicio Galego de Igualdade, o SGAI, a paralización de novas galescolas, incluso algunhas xa con convenios asinados e cos seus correspondentes terreos cedidos, que agora non lles dá a gana de poñer en marcha e serán os concellos os que teñan que encargarse disto, como lle pasa ao Concello de Carballo. A paralización de centros de día. Hai moitos centros de día que xa poderían estar funcionando, pero están retrasando a súa apertura porque o que pretenden é privatizalos. O que van facer é utilizar recursos públicos para favorecer a empresa privada. E isto vai perxudicar o servicio, porque vai ser de menos calidade, máis caro, vai se crear menos emprego e por riba o emprego que se quere vai ser unhas condicións máis precarias. Os gobernos de dereitas nunca se preocuparon polas políticas de igualdade e esta dereita que temos gobernando agora, en vez de facer o que está facendo e desfacendo os pasos dados na anterior legislatura. Unha das medidas ben rápidas que tomaron foi cambiar o nombre das galescolas por Galiña Azul. Vaya presa debían ter. Desde o BNG da Laracha estamos a traballando presentando iniciativas en prol da igualdade e da conciliación da vida laboral e familiar. Presentamos unha proposta para que o centro de saúde poida abrir en horario de tarde e de forma ordinaria para que as familias poidan ter servicio de médicos, enfermeiría e pediatría para poder conciliar mellor a súa vida laboral e familiar. Tamén temos presentado iniciativas para que cando contraten empresas se encarguen de que haxa o mesmo número de homes e mulleres para darlle a mesma oportunidade a todos e a todas para traballar. No próximo pleno imos a presentar unha iniciativa para que se cree un plan Concilia, para que os pais e nais poidan levar aos seus fillos antes do seu horario habitual aos colexios. E este plan xa está funcionando no Concello de Carballo, por certo, que gobernado polo BNG. Estas son algunhas das propostas que presentamos, pero seguimos a traballar para que homes e mulleres poidamos vivir en igualdade. Agora,